aniversario da nosa Carta Magna. Con este acto institucional rendemos homenaxe a nosa Constitución e tamén a todas aquelas persoas que fixeron posible no seu día que hoxe teñamos unha normalidade de pluralismo están recollidos nun texto constitucional dende fai 36 anos. A Constitución de 1978 devolveunos a senda da democracia. Con ela todos os españois decidimos sumar e apostar pola inclusión decantándonos pola unión dende o respeto e a diversidade. O conxunto do pobo español demostrou a súa madurez como sociedade. Un marco de convivencia que fomos perfeccionando paulatinamente co desenvolvemento do noso Estatuto de Autonomía e aumentando os niveis de benestar e progreso da nosa sociedade. Foi o traballo conxunto de todos e o esforzo común o que nos axudou entón a sair daquela difícil situación dos anos 70. Eu, como moitos da miña xeración, dimos os nosos primeiros pasos nos albores da democracia. Hoxe quero dicirlles que toda unha xeración nos sentimos orgullosos daquela xeración. Daquela xeración que fixo posible a transición á democracia. Daquela xeración que foi quen de sumar en lugar de dividir, que foi quen de poñerse de acordo en lugar de discutir. A Constitución española, polo tanto, foi un éxito de todos, dos que estaban naquel momento e dos que viñemos despois, porque asentou as bases de algo fundamental, as bases do consenso, as bases do diálogo, as bases da estabilidade institucional. O marco de convivencia é, pois, un logro de todos. 36 años despois, se ha abierto en este momento un debate intenso sobre la misma. Debates todos ellos que son lícitos, siempre que partan de la premisa del respeto del derecho a decidir sobre el presente y el futuro de nuestro marco de convivencia. En la toma de decisiones sobre cuestiones que nos afectan a todos, debemos de poder participar todos. Y esta participación debe asentarse en dos premisas, la colaboración y lealtad institucional y el respeto a la legalidad. Por último, ya que estamos en el ayuntamiento, en la casa de todos los ferrolanos, y como cualquier otro ayuntamiento y en mi calidad de presidente de la Federación Galega de Municipios y Provincias, quiero destacar el papel que la Constitución española le otorga a los ayuntamientos como administración más cercana al ciudadano. El artículo 137 consagra la gestión y la autonomía para los ayuntamientos y las provincias en la defensa de sus respectivos intereses. Como firme defensor del municipalismo, los concellos debemos de agradecer a la Constitución de 1978 ese marco para seguir avanzando y seguir perfeccionándonos día a día con los nuevos tiempos. Hoy conmemoramos sencillamente esta celebración de la mejor manera que puede hacerse, que es con una conferencia. Una conferencia que este año impartirá el valedor do Pobo, el profesor Julio Fernández, valedor desde el año 2012, tras haber sido anteriormente vicevaledor. Nacido en Arrúa en 1970, es doctor en Derecho y cuenta además con las licenciaturas de Derecho, Ciencias Políticas y Sociales, Periodismo y Comunicación Audiovisual. También posee el diplomado en Estudios de Seguridad y Defensa. La formación académica investigadora de Julio Fernández se nutre de diversas estadías en las universidades de Bolonia, Pisa, París, Estrasburgo, Lovaina, Colonia, México, Sao Paulo y Lisboa. En su actividad científica presenta una especial dedicación hacia los derechos fundamentales. De este modo, sus libros, capítulos y artículos han sido traducidos a 7 idiomas. Me gustaría destacar uno de ellos, yo que fui su alumno en la Facultad de Derecho, aunque casi no lo parezca, la inconstitucionalidad por omisión. Por lo tanto, creo que nos impartirá una interesante conferencia y, por lo tanto, la palabra
es suya, al que será nuestro conferenciante en el 36º aniversario de la Constitución Española de 1978. Muchas gracias. Boas tardes a todos e a todas. É un honor, como valedor do povo, vir ao Concello de Ferrol a falar precisamente no marco deste aniversario da Constitución Española. Por unha banda, iso é unha honra e un honor para min, como xa digo, como valedor. Por outro lado, en segundo motivo, o segundo motivo de satisfacción de Ledice estar aquí, estar acompañado do meu antigo alumno, como dixo José Manuel Rey, alumno de facultade, dinámico, inteligente, con boas notas, e ainda recordo as tutorías que facíamos, viñas tutorías, a comentar diversos temas que lhe interesaban do mundo do dereito constitucional. Eu son profesor de dereito constitucional en Santiago de Compostela. Ainda recordo, bueno, é satisfactorio atopar alumnos exitosos ao longo despois dos anos posteriores da docencia. Por lo tanto, esos dous motivos, pois, ponme moi contento de estar aquí na cidade de Ferrol. Eu propoño en media hora facer un recorrido diverso sobre un tema que é titulado como segue: Dereitos humanos, dereitos fundamentais, dereitos constitucionais. Ese é o título que propuxen ao Concello. Quero facer unha reflexión sucinta sobre o sentido e alcance dos dereitos das persoas no noso sistema e, sobre todo, quero facer unha reflexión sobre os retos de futuro para xerar un debate interior dos asistentes e buscar, pois, opcións de mellora deste sistema de dereitos que temos agora. Sen dúbida, o marco para falar dos dereitos das persoas, o marco actual do ano 2014, é un marco diferente ao marco anterior. Estamos nunha sociedade máis participativa, máis dialéctica, máis concienciada de si mesmo, onde a cidadanía quere ser lexítimamente suxeito da súa propia historia, non quere que os poderes públicos fagan o traballo por eles, decidan por eles, non. A cidadanía quere construir unha sociedade en rede, participativa, con novas formas de lexitimidade. É un escenario novo que exixe, en algúns aspectos, unha nova forma de afrontar os dereitos das persoas. Por iso creo que é interesante facer, aínda que sexa sucintamente, algunha reflexión neste sentido, neste novo entorno dinámico. Sen dúbida, o mundo dos dereitos, afortunadamente, xa é sabido por todos e por todas, evolucionou moito, moito ao largo da historia. Antes, os dereitos das persoas solo valían no marco do sistema político. Agora é ao revés. O sistema político só vale no marco dos dereitos. Un sistema político, público, só é lexítimo, só está justificado se respeta os dereitos das persoas. Isto é un cambio de mentalidade que afortunadamente xa está interiorizado en España, que no mundo occidental, na Europa occidental, pois sedimentase despois da Segunda Guerra Mundial. España tarda máis, non? Polas circunstancias históricas peculiares, e será que a Constitución vixente de 1978, onde empeza ese cambio de mentalidade que subliña a importancia dos dereitos das persoas. Por qué? Porque a partir da Constitución do 78 subliñase a importancia da dignidade, do principio de dignidade como elemento clave de interpretación xurídica. A partir do principio de dignidade, artigo 10 da Constitución vixente, construese un esquema de garantías, un sistema de garantías de dereitos que eu creo que foi satisfactorio este momento. Unhas garantías políticas, por exemplo, a través das diversas leis orgánicas previstas no artigo 81 da Constitución, unhas garantías basadas no principio de reserva de lei ou de defensa do contido esencial do artigo 53 da Constitución, unhas garantías de tipo máis xurisdiccional, baseada no artigo 117 da Constitución, baseada no papel dos xuíces como garantes deses dereitos das persoas, ou unhas garantías de tipo máis institucional,
baseadas en outras fórmulas como o Ministerio Fiscal, que tamén é garante de dereitos, debe serlo, ou como as figuras tipo Defensor del Pueblo ou tipo Valedor do Pobo, que aparecemos como garantes extraordinarios dos dereitos das persoas neste conxunto de garantías que a Constitución do ano 78 diseña e que os Estatutos de Autonomía despois, nos anos 80, perfilan e desenrolan, ¿no? Ben, este é un escenario coñecido, pero como xa digo, sobre este escenario garantista da Constitución vixente proxectase unha nova tipo de sociedade máis participativa, unha nova tipo de sociedade que é máis exixente que a anterior. Elo tamén complicou as cousas e na opinión pública, por decirlo de alguna forma, hai certa confusión conceptual. Permitídeme que terce un pouco nela para arroxar luz sobre esta confusión que eu creo que non é favorable. Confundir os temas ou os conceptos de dereitos perxudican a garantía a aplicación deses propios dereitos. Por eso fixen esta charla co ese título: Dereitos humanos, dereitos fundamentais, dereitos constitucionais. Porque non son o mesmo os dereitos, non son todos iguais, non todos teñen a mesma gradación ou non todos deberían ter a mesma gradación, aínda que todos tratan de responder a unha idea básica, que otorgarlle un poder, unha facultade, unha persoa para facer algo. Eso sería a definición de dereito en xeral, de dereito persoal, a capacidade que ten unha persoa de facer algo, ou de impedir algo, unha capacidade individual. Ese é o primeiro concepto, dereito en sentido individual. Un segundo concepto sería o dereito con mayúscula, en sentido sustantivo. Ese é sinónimo de conxunto de normas xurídicas, o sinónimo de ordenamento xurídico. Eso non hai que confundilo, a veces a opinión pública confunde o que é o dereito, a ciencia xurídica en xeral, cos dereitos subxetivos particulares. Esa sería unha primeira distinción que temos que ter en conta para saber garantir os dereitos particulares, por unha banda, que ten unhas técnicas de garantía determinadas, e a protección dos dereitos e conxunto ten outras técnicas diferentes que non hai que confundir coas primeiras. Unha segunda precisión conceptual aconsella ver como os instrumentos xurídicos ao longo do tempo, diacrónicamente ao longo do tempo, foron construindo diversos tipos de dereitos, Por exemplo, no ámbito do dereito internacional público, se son conocidas desde fai 50 anos, máis ou menos, máis 60, que existen unha serie de declaracións internacionales de dereitos, a Declaración de Dereitos dos Dereitos Humanos das Nacións Unidas, o Pacto Internacional de Dereitos Civiles e Políticos, o Pacto Internacional de Dereitos Sociais, Civiles e Culturais, a máis recente, por exemplo, Convención de Dereitos da Unión Europea, etc. Sabemos que no eido internacional existe unha gran cantidade de instrumentos, de convencións, de declaracións internacionais de dereitos. Por tradición, no ámbito internacional, fálase de dereitos humanos. Unha cousa tradicional. Dos dereitos da persoa polo feito de ser persoa. Por eso se di dereitos humanos. Dereitos das persoas polo feito de ser persoas. Ese é o plano internacional. En cambio, nos planos internos, en España, en Francia, en Italia, en Alemanha, Estados Unidos, en Brasil, en México, no plano interno, por definición, non funciona o dereito internacional. O que funciona, sobre todo, é o dereito constitucional. Pois a construcción do dereito constitucional faz en torno a outra idea diferente, que é a de dereito fundamental. Por que se prega esta expresión? Porque se conecta o dereito fundamental á dignidade das persoas. Os dereitos son fundamentais cando entroncan ca dignidade das persoas. Por lo tanto, en plano interno habrá dereitos fundamentais, que son os máis importantes porque se conectan con dereitos das persoas, e habrá dereitos que non son fundamentais, dereitos ordinarios ou outros dereitos constitucionais. Por exemplo, na Constitución vixente actual, que aí temos unha copia, hai unha serie de artículos fundamentais, artigo 14 a 30, onde se regulan os dereitos máis importantes, a intimidade, a liberdade física, a liberdade de pensamento, o dereito a liberdade de ensinanza, o dereito de folga.
E despois hai outros dereitos constitucionais, tamén dereitos, pero non fundamentais, que están fora dese conxunto de artigos máis básicos. Isto creo que é un método correcto de construcción constitucional, porque a importancia xurídica das cousas non é o mesmo. Eso os penalistas saben perfectamente. Hai delitos máis graves e delitos menos graves. Hai delitos e hai faltas administrativas. Eso traducido en idioma constitucional é tamén perfectamente suscribible e defendible. Hai dereitos fundamentais porque entroncan directamente ca dignidade da persoa e hai outros dereitos tamén que hai que protexer, pero con menor grado, Esa construcción constitucional responde tamén á propia historia, ¿no? A historia demóstranos que progresivamente foron aparecendo diversas xeracións de dereitos, que ahora non falarei deso porque nos levaría demasiado tempo. Pois sobre este panorama, os dereitos humanos do ámbito do dereito internacional público e os dereitos fundamentais do ámbito interno das constitucións internas, sobre este panorama asentado, heredado das décadas pasadas, como dicía ao principio, preséntanse unha serie de retos ou de exixencias ou de novos problemas que chegan ao mundo dos dereitos das persoas e que os poderes públicos, a sociedade e os xuristas temos que saber responder a esos problemas, a esos novos obstáculos para manter as garantías efectivas. Claro, non é un tema baladí, non é un tema menor. Se hai novos problemas que afectan a aplicación dos dereitos, debemos reaccionar adecuadamente para mantener útiles eses dereitos e poder aplicálos, porque senón o sistema resquebraxase, non? Cae, e baixa a calidade democrática. Vou dar algún exemplo de novos retos e de novas e novos problemas que están tendo os dereitos no século XXI para que vexades a que nos enfrentamos ni máis ni menos. Ben, por exemplo, en primeiro lugar, o mundo digital é por si mesmo, per se, un reto para a aplicación dos dereitos fundamentais e dos dereitos humanos en xeral. É un verdadeiro reto. Por qué? Porque a tecnoloxía digital é unha cousa certamente de punto de vista xurídico, moi agresiva, por decirlo de alguna forma plástica. Xa sabemos que estamos nun mundo novo, un mundo digital, unha sociedade nova, a sociedade de información, incluso un novo estado de humanidade, o que chaman infolítico, na que non se traballa con realidades tangibles, sino con realidades digamos, intangibles, inmateriais, digitalizadas, combinacións binarias de cero e de uns. Ese é o código digital, digámoslo así, non? Ben, eso ten repercusións no ámbito da ciencia, da natureza da estudio das cousas, da política, da economía, tamén do dereito e tamén no ámbito dos dereitos fundamentais. Poñemos algún exemplo para ilustrar o que estou dicindo. Por unha banda, a tecnoloxía favorece a aplicación dos dereitos. Pensade na liberdade de expresión. A tecnoloxía digital permite novas formas de expresarse, de opinar. Permite construir redes de xente que interactúa dando a súa opinión sobre as cousas públicas ou privadas que considere adecuada. Pensade en Internet. Internet simplifica o gran cambio tecnolóxico. Internet no mesmo soporte integra imaxen, antes da fotografía só, imaxen en movimento, que antes era só da televisión ou do cine, sonido, que antes era da radio, texto, que antes era dos libros. Todos os soportes tradicionais converxen nun mesmo fenómeno, Internet, e redimensionanse. Por que? Porque antes ou eras emisor da información ou eras receptor da mesma. Tiñas necesariamente unha posición, ou emitías o canal de televisión ou estabas pasivo adormilado no sofá vendo a televisión. Ou era receptor, era emisor. Con Internet isto non sucede. O emisor é a mesma vez receptor. E interactúa con outros receptores construindo un novo espacio público onde, como xa sabemos, se produce
pois agora unhas novas formas de legitimidade política ou unhas novas formas de construir a opinión pública. Eso é bo para a liberdade de expresión, porque son é para a liberdade de información, que é paralela a liberdade de expresión, porque son novas posibilidades para conformar a opinión pública e para crecer en calidade democrática, sin dúbida alguna. Nese senso, o mundo digital é bo para os dereitos fundamentais de liberdade de información e de expresión. Pero, ao mesmo tempo, temos exemplos negativos. Por exemplo, a intimidade. A intimidade en Internet está continuamente vulnerada. Hai autores, non vou citar agora, pero hai diversos autores internacionais moi coñecidos que dicen que é imposible manter en sentido estricto a intimidade en Internet. Eu creo que é un pouco exagerada a expresión, pero é bastante significativa do que se quere dicir ontolóxicamente falando, non? Se pensades con Internet ou con novas tecnologías, hai novas agresións á intimidade que antes non había. Hackeos de discos duros, é dicir, roubo de datos que están en ordenadores ou computadores, suplantación de personalidade a través do mail, hostigamiento electrónico a través do spam, virus, software malicioso para de todo tipo para roubar ou para estragar os sistemas operativos dos ordenadores, etc. Todo eso, en gran parte, son novas agresións a intimidade que antes non existían e agora, con Internet e coa tecnoloxía digital, existen. Que temos que facer os xuristas e os poderes públicos, tamén a sociedade, pois tratar de ser áxiles, como decía antes, ante os novos peligros para os dereitos que supón Internet. Por exemplo, dous exemplos xurídicos e nada máis. Antes só se falaba do domicilio físico. Hai que garantir o domicilio físico das persoas porque aí é onde as persoas proxectan a súa intimidade. Isto agora está un pouco anticuado. Onde as persoas proxectan realmente a súa intimidade é nos discos duros dos seus ordenadores, onde teñen as fotos privadas e os vídeos privados e a súa vida máis privada e íntima. No domicilio electrónico. Hai que garantir non só o domicilio físico, seno que os xuristas temos que garantir o domicilio electrónico tamén, por exemplo. Ou as comunicacións. Antes protexíase a comunicación telefónica ou a comunicación por carta, a comunicación por telégrafo, que fala o anticuado neste sentido o artigo 18.3 da Constitución vixente. Hai que protexer non só esas comunicacións tradicionais, senón tamén as novas comunicacións que circulan por Internet por canal cerrado. O correo electrónico é obxecto, debe ser obxecto de protección xurídica con base no dereito ao segredo das comunicacións, porque a persoa proxecta aí a súa privacidade tamén, por correo electrónico. Por tanto, estes exemplos permiten ver que é necesario reactualizar as categorías xurídicas. Temos unhas categorías xurídicas antiguas que hemos heredado, o dereito a intimidade, a liberdade de comunicación, a liberdade de información, o segredo das comunicacións, a inviolabilidade do domicilio, son categorías heredadas, pero que agora hai que darles unha reinterpretación ou unha nova intensidade para mantelas operativos no mundo digital. É dicir, que a tecnoloxía digital hai que tratar de que maximice a garantía dos dereitos, a aplicación dos dereitos, e que non os restrinxa. Que facemos, por exemplo, no Valedor, cando temos que dar conferencias ou charlas aos menores no uso correcto das novas tecnoloxías, pois insistimos nesto, usar as novas tecnoloxías no aspecto positivo, para aprender, para socializaros correctamente, para sensibilizaros ca tolerancia con respecto ao outro, e tratade de non usar negativamente as novas tecnoloxías. Non usades o WhatsApp para facer un novo instrumento de violencia de xénero e controlar a túa rapaza de como vai vestida. Isto son exemplos evidentes da dicotomía, da ambivalencia das novas tecnoloxías. Pode ser moi bo para os dereitos, pode ser moi malo para os dereitos. Ese é un reto, eu creo que é o principal reto na sociedade galega actual, de punto de vista da aplicación xeral dos dereitos, como ser capaces de que o mundo digital sexe unha oportunidade para aplicar mellores dereitos e non sexa un elemento de restricción destes dereitos. Este é o primeiro exemplo que queria dicir de novo reto, de novo escenario dos dereitos das persoas no ano 2014.
aquí en Ferrol, en Madrid, en Singapur ou en Santiago, porque o mundo digital é universal pola súa definición. Segundo exemplo importante de novos retos heredados tamén do pasado, os dereitos sociais. Hai un tipo de dereitos humanos, persoais, que son os dereitos sociais. Dereitos que se caracterizan, primeiro, por intentar cubrir un mínimo vital das persoas, un mínimo vital. Son dereitos que xurden en Europa nos anos 20 do século XX, valga a redundancia, producto da crise de entreguerras, non? Aparecen teorías xurídicas para tratar de proteger os desempleados, as viudas, para, os accidentados laborais, para tratar de proteger a unha serie de colectivos en situación vulnerable. E a partir dese momento, pois, aparecen as constitucións progresivamente, a Constitución Española vixente ten un elenco importante de dereitos sociais. Ben, pois esos dereitos sociais, na crisis que estamos vivindo ou que cíclicamente vivimos e agora con estes últimos anos con unha intensidade tal vez maior, pois atópase nunha situación xurídica, que é o punto de vista que estou adoptando todo o rato, toda nesta intervención, nesta situación xurídica peculiar. Por qué? Porque tradicionalmente se dicía, non, os dereitos sociais non son dereitos directamente aplicables. Dereito a vivenda. Non, non podes acudir, isto é a concepción heredada, unha persoa que non ten vivenda non pode acudir a un tribunal para que lle dé unha vivenda. Considérase que non son directamente aplicables ese tipo de dereitos, que necesitan o que se di interpositio legislatoris, é dicir, necesitan orzamento público para o seu desenrolo e aplicación. Dereito a vivenda, dereito a pleno empleo, en parte dereito a educación, en parte, que necesita prestación pública. Ben, eso debátese xurídicamente. Se di que o mellor é necesario dar un paso adiante e convertir os dereitos sociais en directamente exixibles. Falo a nivel doctrinal, autores en Europa Occidental que falan nese sentido. Por qué? Porque afectan tamén a dignidade. Se considera que afectan tamén a dignidade, né? Non ter vivenda, emprego é máis discutible, pero non ter vivenda, por exemplo, pode afectar perfectamente a dignidade, tanto en cuanto non tes un espacio onde proxectar a túa intimidade. Por eso falase, doctrinalmente, no mundo da universidade xurídica, da necesidade de dar un salto e convertir os dereitos sociais en directamente exixibles. Isto é un reto. Un segundo exemplo de reto que está sobre a mesa e que habrá que resolver no futuro inmediato. Se podemos facer conectar este reto, esta necesidade ou esta conveniencia de darle directamente sensibilidade aos dereitos que a crise económica cun escenario de retención ou de moderación orzamentaria. Este é o reto, tratar de buscar un equilibrio adecuado. Terceiro exemplo. Os dereitos das mulleres. Isto é unha cousa inaudita. O dixen fai uns días que fun a varios actos contra a violencia de xénero. Inaudito que no 2014 sigamos tendo en España, en Europa Occidental, casos nas que as mulleres son discriminadas polo feito de ser muller. Casos nas que as mulleres son violentadas física e psíquicamente polo feito de ser muller. Inaudito, isto é incomprensible. Para min, resúltame nesta sociedade actual verdadeiramente incomprensible. Son situacións que agreden o artigo 14 da Constitución, igualdade formal, agreden o artigo 9.2 da Constitución, igualdade material, agreden a liberdade física, integridade física, artigo 15, agreden a dignidade, artigo 10, que citei antes. E a pesar de todos os esforzos que facemos os poderes públicos, das campañas de formación, co diñeiro invertido nesas campañas que fai o Concello de Ferrol, que fai a Deputación de Coruña, campañas estupendas de concienciación e de socialización, a pesar de iso non sei que pasa na sociedade que sigue habendo agresións aos dereitos das mulleres polo feito de ser muller. Para min, desbórdame a situación, é incomprensible. Isto é un reto permanente que non podemos de insistir nel para tratar de chegar nun momento determinado a que non tengamos que falar, pois nesta, por exemplo, conferencia, de que un problema permanente e de futuro son
agresión aos dereitos das mulleres. Isto é inconcebible, e todos temos, todos e todas temos que esforzarnos ou ter máis imaginación para que isto non poida suceder máis. Eu creo que é un problema basicamente de educación e tratar de educar aos nosos menores na tolerancia, na igualdade de xénero e no respeto ao outro. Este é un reto permanente que non me cansarei de repetir que temos que afrontar. Terceiro exemplo de reto dos dereitos do ano 2014. Cuarto exemplo, as exixencias medioambientais. Fai anos que se ven falando da que o planeta non aguanta máis, que o calentamento global pois está pondo en tela de xuicio a calidade do noso futuro como sociedade, non? Como raza incluso. Por tanto, isto tamén é unha agresión, un problema, un reto para os dereitos medioambientais. Calidade da auga, o dereito á auga, a calidade medioambiental, o dereito á paisaxe, unha serie de dereitos que se chaman de terceira xeración, non vou falar, pero bueno, se chamase así, que antes eran considerados secundarios e agora, pola natureza das cousas, pola realidade actual, considerase tamén que é necesario priorizalos, que é necesario darlle importancia. Certos países, sobre todo de América do Sur, o dereito á auga é un dereito agora amparado polas jurisprudencias constitucionais de certos países, como Perú ou como Colombia, que ten unha importancia e unha protección garantista que antes non tiña. Por que? Porque as exixencias medioambientais cambiaron a sociedade afortunadamente máis sensible neste sentido. Cuarto exemplo, polo tanto, de reto. Quinto exemplo, que temos bastante cercano, o dereito á boa administración. Non sei se o sona, se supoño que sí. Este é un dereito construído sobre todo na Unión Europea, construído a través de unha serie de sentencias do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos, perdón, do Tribunal de Justicia da Unión Europea, e tamén no Consello de Europa a través de varias sentencias de outro organismo do Tribunal Europeo de Dereitos Humanos. Que é o dereito á boa administración? Pois é o reflexo de que o cidadano, como dixe ao principio, non é pasivo, senón que é activo, é o titular, é o suxeito, é o protagonista, é o actor do sistema, da vida pública. Antes, no século XIX, a burocracia heredada do centralismo francés facía que o cidadano fora un receptor pasivo das políticas públicas que unilateralmente decidía o poder, o gobernador, o goberno, ou quen fora que detectara o poder. O dereito á boa administración exemplifica todo o contrario, que o cidadano ten que ser tido en conta na construción desas políticas públicas e que esas políticas públicas teñen que aplicarse de forma eficaz, eficiente, razonable e imparcial, nun prazo razonable e con transparencia e equidade. Isto é o gran reto de que fala, por certo, o artigo 40 da Carta Europea de Dereitos Humanos que comentei antes. Este é o reto do salto cualitativo do servicio público que estamos xa implementando en España en gran parte, conectado sobre todo co principio de transparencia, conectado co principio de transparencia. Parece que o principio de transparencia dá lugar á necesidade de priorizar o dereito de acceso a información, e o dereito de acceso a información pública é un instrumento para garantir unha boa administración. Son conceptos agora relacionados nas novas formas de gobernanza multinivel que están construindo, que xa se construíron en Europa e que agora en España tócanos aplicarlas de xeito inmediato e rotundo. Hai unha lei estatal do ano 2013 sobre o principio de transparencia que xa se está aplicando ou ten día, non, aínda non, que o 10 de decembro terá que aplicarse a toda a Administración Central do Estado e que o 10 de decembro do ano 2015, do ano que ven, terá que aplicarse a todas as comunidades autónomas e a todas as corporacións locais. Isto vai ser un cambio cualitativo na forma, no compromiso dos poderes públicos por servir aos cidadanos. Vai ser un cambio que necesitará formación para os funcionarios públicos, que necesitará quizá algún novo servicio para facilitar ese acceso a información, que necesitará portais de internet moi potentes e moi transparentes, moi interactivos para ofrecer publicidade activa, que se chama, é dicir, a publicidade que ofrece o poder público sin que xa reclame a cidadanía colgada na web, etc. É un cambio
na gobernanza do sistema público, dos sistemas ou dos organismos, das arquitecturas públicas no noso Estado. Un paso adiante nesa boa administración. No Valedor estamos tamén traballando nese sentido, a nivel interno, ser máis transparentes, e tamén a nivel externo, si percibimos que chegan máis queixas da ciudadanía de Galicia por falta de información ou falta de transparencia. O sea, xa que a ciudadanía, como dicía antes, está máis concienciada, eso reflexase na actividade da miña institución, que hai máis queixas que antes por falta de transparencia ou de acceso a información. Está claro, non hai volta atrás. Poderes públicos en España este ano ou ano que ven teñen que ser transparentes como a auga pura de Cabreiroá, non? Por decirlo de alguna forma plástica. Non, Cabreiroá é de Ourense, non? De Pontevedra. Non coñece unha auga da provincia de Coruña, non podo facer a broma local. Ben, quinto exemplo, o sexto exemplo de reto, estou rematando xa para non dilatarme bastante. A nova importancia que se lle dá, afortunadamente, aos grupos necesitados de especial protección, os menores, os discapacitados e os maiores, sobre todo, non? Son tres grupos que históricamente, por as razóns que históricamente se coñecen, estiveron non discriminados necesariamente, pero sí, ou mellor, jurídicamente falando, un pouco tratados de forma indirecta. Por qué? Porque, por exemplo, o exemplo dos discapacitados é moi elocuente xurídicamente falando. Antes o paradigma xurídico para tratar un discapacitado era tratar de protexer a súa discapacidade, darlle un tutor e insistir en que é incapaz de facer cousas e, polo tanto, hai que tratar de protexelo, unha óptica paternalista. Isto cambiou totalmente, hai unha Declaración de Nacións Unidas, un convenio internacional de Nacións Unidas sobre dereitos das persoas con discapacidade. O paradigma cambiou e debe cambiar, está cambiando, e insistir no que pode facer o discapacitado, na súa autonomía, e priorizar a súa autonomía, o que pode facer, e se non o pode facer, por darlle unha pequena axuda para que o poida facer individualmente. Por exemplo, casos evidentes, por que en España tradicionalmente as persoas con síndrome de Down non votan, non teñen dereito de sufragio activo? É absurdo, por exemplo. Isto está cambiando, ten que cambiar. Unha persoa con síndrome de Down ten dereito de sufragio con total normalidade, activo e pasivo. Non vexo a súa incapacidade nese sentido. Este é un verdadeiro reto, máis sociolóxico que xurídico, porque aquí o dereito está cada vez máis adaptado para integrar esas persoas excluídas, menores, maiores, discapacitados. O cambio de paradigma, o cambio de mentalidade ten que ser máis ben social. Oxe, antes estaba lendo a prensa, antes en Santiago, unha noticia que agora non ten que ver, e a periodista, que era unha muller, porque a coñecía, falaba de minusválidos. Esta é unha terminoloxía do pasado. Non son minusválidos, son persoas con necesidades diferentes, con necesidades especiais, con necesidades de discapacidade, é dicir, diferentes. Mañá chamarei a rapaz esta que coñece e direi que ten que actualizarse, ser máis respetuosa cos dereitos das persoas que necesitan esta especial protección. Ben, en fin, dous últimos exemplos que creo que son xa bastante inquietantes, e se algún non pode dormir, tranquilo, estou exagerando un pouco, non vos preocupedes, non? Que a cousa non está tan mal, sin dúbida, simplemente estou exagerando un pouco para chamar a atención. É a técnica das conferencias típicas, ou as 8 da tarde, as 9 da tarde, en Ferrol chovendo, cos reis magos fora iluminados, non? É unha técnica estratégica. Ben, penúltimo exemplo, os riscos e ameazas no ámbito da seguridade. Isto, noutros países, afortunadamente en España non, noutros países é moi relevante, moi relevante. Pensad en Estados Unidos, como ese medo a esas ameazas de seguridade tras o 11S, tras o ataque a Nova York, como hiperactuou os mecanismos de seguridade, privilexiou demasiado a seguridade e restringiu a liberdade. Sen dúbida hai problemas neste escenario multipolar e asimétrico de seguridade internacional ou de inseguridade internacional. Hai problemas importantes: estados fallidos,
armas de destrucción masiva, que aparecen o non, terrorismo internacional, inmigración descontrolada, crimen organizado transnacional. Es decir, hay problemas muy importantes que antes na bipolaridade non había, porque a bipolaridade cada un puña orde no seu espacio interno. Ainda que había o risco da destrucción nuclear, non había estes outros problemas que xurden ca multipolaridade, que xurden no século XXI realmente. Isto ten moitas repercusións en os dereitos fundamentais, en os dereitos humanos, pero sobre todo en países en situación pois moi belixerante como Estados Unidos ou en situación de inseguridade patente como Oriente Medio ou países africanos, onde é moi difícil facer un equilibrio adecuado entre seguridade e liberdade. Esta é a clave das xendas públicas neses países. Como ofrecemos a suficiente seguridade para que a democracia e a liberdade poda actuar? Este é o reto dos responsables públicos neses países axitados pola inseguridade. Un reto moi difícil de lograr, pero que exemplifica, como estou dicindo, a nova situación, o novo escenario no que se encontran os dereitos das persoas nese escenario multipolar asimétrico. En fin, o último exemplo é o novo escenario, esta vez multicultural. A globalización, a migración e os novos fenómenos de movimento de circulación de persoas a nivel regional e planetario fan que existan choques de dereitos de tipo cultural. Por exemplo, en que medida nas democracias temos que respetar, sería a palabra, temos que tolerar ou respetar os dereitos culturalmente doutros grupos que chegan a nós? A idea inicial parece moi sencilla, hai que ser tolerante, non? A democracia tem que ser tolerante e respetuosa ca diferencia, sen dúbida alguna. Pero claro, cando esa diferencia excede os límites da dignidade, entón a tolerancia ten que desaparecer. Por exemplo, non podemos tolerar a ablación de clítoris, e dicir que a ablación de clítoris é unha característica multicultural de certas persoas que hai que respetar. Por exemplo, non podemos tolerar a poligamia, aínda que se diga que sexa unha cultura moi acentuada en certos sectores, porque agrede, eu creo, a dignidade da muller, a igualdade da muller, porque a poligamia é, digamos, é unidireccional, non bidireccional. Se fora bidireccional, pois era máis discutible, por exemplo, non? É dicir, tolerancia mentre se respete o contido esencial dos dereitos das persoas, do dereito de integridade física ou do dereito a dignidade da muller, por exemplo. Cando esos outros grupos de outras culturas non respetan os dereitos fundamentais, o poder público ten que actuar a nivel penal, se é necesario, pero sobre todo a nivel educacional social para tratar de convencer de que nosa cultura democrática é mellor. Non quería dicirlo así, pero dicirlo así, pero é verdade. Nosa cultura, afortunadamente, a cultura occidental ou occidental é máis respetuosa cos dereitos humanos, por razóns históricas, non porque sexamos mellores que outros. O divir histórico ha chegado a esta situación, sin dúbida. Ben, tras este recorrido, remato xa, non sei se Mercedín quere falar media hora, máis ou menos. Mercedín, tranquilos, un minuto, acabo unas conclusións, e xa vamos a ver os reis, a ver se xa trouxeron algo aí na plaza. Repito as ideas centrais para que non marche desde aquí cunha serie de ideas moi dispersas preocupantes, non. Repito dúas, tres ideas centrais. A importancia dos dereitos das persoas é innegable no actual Estado Constitucional. O noso Estado Constitucional só vale no ámbito dos dereitos, só vale se somos capaces de garantir a dignidade da persoa, da dignidade que as persoas proxectan nos seus dereitos fundamentais a nivel interno e humanos a nivel internacional. Primeira idea conclusiva. Segunda idea conclusiva. Creo que é positivo se ter en conta, como dixen, a gradación dos dereitos. Non todo vale igual. Os elementos nucleares
do mundo dos dereitos das persoas son aqueles, como se dixen, se unete coa dignidade, a intimidade, a liberdade de expresión, a integridade física, o dereito á vida. Hai que actuar con gradación, ¿no? E hai que reaccionar xurídicamente de forma máis intensa cando hai unha agresión a un dereito nuclear e de forma menos intensa, aínda que tamén existente, cando estamos afectando a outro dereito non nuclear. Entre a terceira idea conclusiva é que todos e todas, poderes públicos, cidadanos, ONGs, sociedade civil, institucións, temos que tratar de asumir os retos de futuro que simplifiquei nesos casos que citei para que manteñense operativo a aplicación dos dereitos, para que se manteñan operativa os mecanismos de garantía deses dereitos. Porque si ante os retos que chegan a nós neste ano 2014 non somos quen de reaccionar, non somos quen de ofrecer novas respostas, non estaremos cumprindo esa finalidade do texto constitucional que agora estamos conmemorando, que é construir unha sociedade democrática de calidade. Pois animo-vos a todos e a todas a seguir nesa senda optimista de defensa dos dereitos, e tamén, como valedor, pois animo-me a mí mesmo a non desfalecer e tratar de superar esos obstáculos difíciles que algún, como víxedes, moi difíciles de superar, pero animo-me a mí mesmo para seguir traballando nesta senda. Moitas gracias, foi moi satisfactorio estar aquí e falar pois destas cousas tan trascendentes, aínda que con certa exaxeración, volvo a dicirlo de antes, a cousa non está tan mal, o mundo dos dereitos aplícanse moi ben, o sistema judicial español, aínda que lento, funciona globalmente ben, simplemente estou falando dos retos importantes de futuro, que temos que reaccionar con especial sensibilidade para que este alto nivel de garantía de dereitos pois siga aplicándose nos anos sucesivos. Moitas gracias, estou a vosa disposición para o que necesitedes. Gracias. Pois moitísimas gracias o valedor por esta clase de dereito constitucional. Moitísimas gracias a todos pola súa asistencia a este acto de conmemoración da Constitución. E xa a partir de agora, en nome da Corporación Municipal, invítoos a que pasen ao Salón de Recepcións para o brindes para celebrar esta efeméride, brindar pola Constitución e por Ferrol. Moitas gracias. El brindis por la Constitución y por Ferrol.